Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos. Boas, estamos unha semana máis en 10 Express. Somos David e Carlos, e nos controles Eduardo e Bruno. Como xa sabedes, Diego e Andrea non poden estar aquí porque están facendo os exames de segundo de bacharelato. Así que cubriremos os seus ocos daqui a fin de curso. Hoxe temos con nós a uns alumnos de segundo da ESO. Hola, bons días, estamos a falar de Endoia, es Manuel Murguía, e hoxe vamos a proceder a entrevistar a tres rapaces de distintos países. Eles chamanse Agua, Wafa e Charlie. Ahora vamos a entrevistar a Agua. Bons días, Agua. Hola, bons días. Ti de que país ves? Son de Nixeira. E cales son as súas costumes? Temos moitas costumes, pero vou vos falar das bodas. Primeiro, o home ten que ir á casa da muller e pagar un dinero por casarse coa muller. Despois duns días casanse, a muller non suele levar un vestido blanco como aquí, sino unha roupa típica. Se a muller vai de vermelho e azul, o home tamén ten que ir de vermelho e azul. A muller leva unha copa na man e busca o seu futuro marido no público. Cando encontra, os dous beben da copa, fan unha festa, banquete, etc. Vamos a entrevistar a Wafa. De que país ves, Wafa? De Marrocos. ¿Cuántos años llevas aquí en Arteix? Nací aquí en La Coruña, norte. Contame un poco los tus costumes. En Marrocos tenemos muchas culturas diferentes. Por ejemplo, a boda. No primer día, un noivo compra ropa, telas para hacer vestidos, zapatos, maquillaje o anel de boda, una vaca o un cordeiro. Isto o levan nun carro que vai conducido por un coche. Todo isto queda destapado no carro para que o vexa a xente e os veciños da noiva. Levan un grupo musical tocando ata chegar á casa da noiva. Cando chegan á casa da noiva, quedan aí a comer e a bailar. No segundo día é o día da henna. O noivo viste de verde, vai á peluquería, a maquillan e logo se senta ao lado do noivo e lle poñen a noiva henna nas mans e nos pés. Neste día, a familia da noiva lle invitan aos veciños e aos amigos e aos familiares. O noivo se pon un vestido tradicional marroquí e os invitados traen dinheiro ou regalos. O terceiro día depende de si a familia ten dinheiro suficiente. Fan o banquete. Nese mesmo día, a noiva vai pola mañá a sauna con dúas mulleres. E pola tarde a visten e a maquillan e pola noite ten que estar preparada e a veñen a buscar un conductor nun coche. Con noivo detrás van moitos coches con familiares e van pitando pola rúa ata chegar ao banquete. A noiva nas bodas se cambia 10 veces de vestido e peinaos. No cuarto día a noiva vai con noivo a casa da súa familia e nese mesmo día a familia da noiva trae dos alumnos e come e quedan aí hasta comer. Ahora vamos a entrevistar a Charlie. Bos días, Charlie. Bos días. Ti de que país ves? De Suiza. E cales son algunhas costumes? Unha das costumes é o día da festa da cerveza, que son máis ou menos 2 ou 3 días. Fanse concursos. Outra das festas é cando veñen bastantes orquestas de outros países, que se reúnen todas para mostrar as súas cancións. Oxe, no cada vez que si tú temos a Bruno Río Torto, de cuarto A. Non é tan fero León se o peitamos antes de botarlle suavizante, dixo a cigoña antes de montar unha academia de perruquería. Eu con estes pelos non podo ser unha imaxe desta perruquería, pero non hai nada que unhas boas teixeiras non arranxe. Isto foi todo por hoxe, moitas grazas pola vosa atención. Vémonos. Dez Express. A información de hoy es Manuel Murguía en 10 minutos.